A primeira ten que ver co a rehabilitación de vivendas no entorno do Camiño de Santiago. Sobre esta cuestión, como saben, hai un plan estatal de fomento de alugamento de vivendas e rehabilitación edificatoria, rexeneración e renovación urbana. Dentro dese plan estatal, a raíz dun convenio coa Xunta de Galicia, púxose en marcha un programa específico que ademais é xestionado pola Xunta, neste caso, que lo que trata é de rehabilitar as vivendas e os edificios no ámbito dos Camiños de Santiago, e aí se inclúen todos os Camiños de Santiago, é dicir, o francés, a Vía da Prata 1 e 2, o Camiño Inglés, o Primitivo, o Camiño do Norte, o Camiño de Fisterra-Muxía e o Camiño Portugués. E, evidentemente, ademais de recuperar e coidar a contorna do Camiño de Santiago, isto incide, e ademais fundamentalmente nun amplo ámbito rural, tamén na mellora da calidade da vivenda, o cal a súa vez pois, pode ter efectos na calidade de vida no rural e tamén na incorporación de novas persoas que decidan vivir no rural. Por lo tanto, a nosa iniciativa que vai dirixida a que se manteña este programa, a lo menos ata o ano 2020, e, polo tanto, que se tire proveito del todo o que se poida polos seus bons efectos, insisto, tanto no ámbito da vivenda, tanto no ámbito do rural, tanto no ámbito do turismo, mellorando o Camiño de Santiago. En segundo lugar, a segunda proposición non de lei ten que ver coa publicidade de actividades sanitarias. Isto está regulado por un Real Decreto do ano 96, E nese Real Decreto, tamén co paso do tempo, pois vanse descubrindo eivas, fundamentalmente que non hai unha regulación específica relativa á publicidade de centros, establecementos e servicios sanitarios. E, en todo caso, isto non só necesita desenvolvemento, sino tamén precisión. Saben que, en ocasións, algún tipo de publicidade pode levar a persoas que demandan algún tipo de servicio sanitario a entrar en accións que non están debidamente protexidas e, polo tanto, o que imos instar é a Xunta que se dirixe ao Goberno de España para que mellore e clarifique a regulación da publicidade sanitaria no relativo aos centros, establecementos, bens e servizos coa finalidade de evitar anuncios enganosos e, polo tanto, protexer a poboación. Na orde do día se inclúen 28 cuestións, das cales unha, como saben, é a Iniciativa Legislativa Popular a que fixen referencia. Seis son a iniciativa 5 do Grupo 1 do Goberno, polo tanto, da maioría. 21, o 75%, son iniciativas da oposición, constatando unha vez máis que esta Cámara está aberta ao control ao Goberno e a traer todas aquelas iniciativas que estime oportuno. O Partido Popular non só non se opuxo a que veña o conselleiro, senón simplemente o que di é que comparecerá no momento en que haxa unha análise técnico-xurídica da petición, neste caso dunha empresa que disfruta dunha concesión administrativa, e cando haxe un posicionamento sobre esa petición que ten que ser fundamentado en dereito e, polo tanto, en defensa do interese xeral, non haberá ningún inconveniente en que se compareza nesta Cámara por parte do Goberno para dar conta da motivación da decisión que se adopte, insisto, sempre fundamentada en dereito. A marxe do que a mera casualidade dun accidente se hai unha circunstancia que coadyuvou e, por tanto, exixir as correspondentes do grupo fixarase na reunión do grupo. No seu organigrama, entre as funcións da Consellería de Industria, Augas de Galicia, como saben, non depende da Consellería de Industria. Simplemente, digamos que, como indica, e que apoiamos a elaboración dun informe técnico incontroverso do Parlamento de España, non? Esa é a postura que levamos defendendo. Unha postura con esta materia leva dicindo desde o